Despois de xornadas de traballo agotadoras, no campo, no mar ou na casa, as foliadas, as feiras, os seráns eran unha vía de escape e socialización. O único momento no que deixaban o traballo un pouco de lado e se reunían todos os veciños e todos os amigos, compartían tempo e olvidábanse dos problemas. A música e o baile eran o punto de unión, grandes pandereteiras, mulleres fortes e valientes que a través das súas letras contaban a situación social na que vivían. Grandes gaiteiros e bailadoras e bailadores saliron destas xuntanzas. As foliadas pasaban no serán, cando empezaba a caer o sol nun momento moi especial para todos os gallegos e gallegas, o solpor, un momento donde o tempo parece parar, onde a luz do sol morrendo no mar marcaba o inicio da vida social. Hoxe seguimos mantendo vivas as nosas raíces e as nosas tradicións. Seguimos organizando foliadas, seráns, feiras, como a feira do vin de mover en Carnota, este ano dedicado ao solpor. Estades todos e todas invitados, animádevos a vir ataviados coa vestimenta dos nosos antepasados para que todo sexa o máis fiel á realidade posible. Esperámosvos. No sé cómo puede